E hoxe quero falar. Quero falar das xentiñas que chegou unha época da súa vida que ao mellor tuveron que decidir si quedar nesta terra ou emigrar e coñecer novos mundos. Porque si de unha cousa podemos falar os galegos é de emigración. Porque é como se o leváramos no ADN. De feito, dicen que hai un galego en calquer lugar do mundo. É certo que foron os máis decididos e os máis fortes, generalmente, os que marcharon fóra. Gracias a eles, na época en que se abriu desde sempre, eu penso que desde que se descubriu América, que os galegos hemos surcado os mares. Tamén por diferentes épocas, hubo hambrunas aquí, e era unha maneira que tiñan nosos ancestros de rehabilitar súa vida, facela pois millor, que moi digno, como calquer ser humano que lle toca por donde naceu, ten que ao mellor facer isto. Por iso, moitos de nós hemos coñecido outras terras e as hemos feito nosas con amor e con noso corazón, respetando as súas culturas, representando tamén alí as nosas e facéndonos universais. Por iso, hoxe un recordo a todos aqueles que tuveron que emigrar, xa sea no siglo pasado, na época de cando marchou todos para Argentina, por exemplo, e outros que cando foi a Guerra Civil pois tamén tuveron que marchar pa lá fuxidos, ou cando despois empezou a abrir Franco as fronteiras para que marchara xente, gañara divisas pa traer á terra. Gracias a todos eles e aos países que os acolleron, xa fora Francia, Inglaterra, Alemania, Bélxica ou Australia, todos os que foran por aí. Por iso, moitísimas gracias. E Suiza, tamén. E logo outros, Brasil, etcétera, etcétera. Por iso, moitísimas gracias a todos, porque recorrendo o mundo tamén se aprende uns de outros, e tamén se aprende a respetar a uns e aos outros, tantos os que, porque todos veñemos a aprender, tantos os que están alá como os que chegan alá. Estamos aquí, nesta terra e neste mundo, pa aprender uns de outros, a convivir, e a coñecerse. Por iso, moitísimas gracias a todos, porque gracias a eles. Todos nos desarrollamos máis. Todas as culturas teñen a obligación e o dereito de coñecerse, relacionarse e respetarse. Moitísimas gracias.